Ola, hoxe vouvos a falar da canción de Sálvora. O seu autor, Antón Ribeiro Coello. Trata dun neno que se chama Xoán que ten unha enfermidade desde que o Santa Isabel afundiu. A súa nai aparecera morta diante da Catedral de Santiago. Todos os seus tíos e o seu pai morreron por suicidio, excepto un, que estaba solteiro e morreu por unha morte digna. Ese día Xoán tiña moitos pesadelos. Soñaba coa súa namorada, Nereida Fersen, que se encontraba nese barco. Ao día seguinte foi mirar a casa consistorial, é dicir, ao concello, para mirar se estaba viva. Se queredes saber o final, xa sabedes. Lede o libro. Antón Ribeiro Coello naceu en Xinzo de Limia. El é un escritor galego. Foi o presidente fundador da Asociación Cultural Barbantina. Tivo varios premios, un deles foi finalista do Premio Novela Europea Casino de Santiago, no ano 2008, por Os ollos de K. Premio Frei Martín Sarmiento na sexta categoría de Bacharelato e Adultos, no ano 2017 por A ferida do vento. Ten sido galardoado con outros premios como o Castelao de Narrativa, Breogán de Contos, Premio Ourensán de Contos. O meu persoaxe favorito é Xoán porque é moi valente polo que fai. Un saúdo, Nerea.